A Universidade de Santiago acaba de publicar un libro titulado Epistolario de Emilia Pardo Bazán a Benito Pérez Galdós, crónica dun encuentro intelectual e sentimental, nunha edición con estudio preliminar en notas de Ermita Penas e Marisa Sotelo. Este epistolario que vai precedido dun, dun riguloso estudio literario crítico incorpora 98 cartas. estas cartas, bueno, en principio, ben publicado como monográfico, sin cerrar a cuestión de que podan aparecer outras cartas, non? Pero a día de hoxe estas 98 cartas que están ademais eh, en, en distintos sitios, porque hai unhas na Biblioteca Nacional, hai outros no Archivo da Casa Museo Galdós, eh, bueno, estas cartas eh, dan conta da relación que houbo entre os dous escritores e están un pouco divididas en, digamos, como en, en dous apartados, non? o que é o encontro sentimental e o que é o encontro intelectual. Un xeito de, de coñecer pois, pues, estas cartas manuscritas eh, que nos ensina tanto a época como un pouco o, a que se digamos os avatares da da súa vida durante estes 32 anos.